vos, alumnos de cuarto? Así que xa estades pensando que facer cando rematedes esta etapa? Pois veña, que hoxe movemos o estoxo ata Vila de Cruces. Veña que vos ensino. Pois ben, se tedes pensado facer o bacharelato, tedes dúas maravillosas opcións. Tedes o bacharelato científico e pola súa contra o de Humanidades e Ciencias Sociais. Seguimos, este instituto non deixa de sorprender coa súa ampla oferta formativa. Espera que voy, espérate. E se non nos interesa o bacharelato e non sacamos o título da ESO, que espero que todos o saquedes, podemos optar por unha opción como é a FP Básica de Servizos Administrativos, de 2 anos de duración. Co primer módulo poderedes tratar temas como tratamento informático de datos ou técnicas administrativas básicas. O segundo ano cursaredes, por exemplo, aplicacións básicas de ofimática, atención á clientela ou preparación de pedidos e venda de produtos. A continuación, veremos as opcións de ciclos que nos agardan neste instituto. Atención a persoas en situación de dependencia, cursando así no primeiro ano asignaturas como atención sanitaria, atención e apoio psicosocial ou apoio domiciliario. No segundo ano teredes a posibilidade de aprender acerca de primeiros auxilios, atención hixiénica ou apoio á comunicación. Dende logo, unha labor moi complexa e interesante. Por último, non menos importante, ciclo medio de soldadura e calderería. Neste ciclo estaredes a cursar o primeiro ano asignaturas como interpretación gráfica, soldadura en atmosfera natural ou trazado, corte e conformación. No segundo ano, agárrense señoras e señores que poderedes aprender materias como metroloxía e ensaios, montaxe ou digitalización aplicado ao sistema produtivo. Canta cousa tan guai vos están a ofrecer no IES Marco do Camballón. Que sepades que as noticias boas sempre van ao final, e neste instituto non deixan de sorprendernos, xa que no segundo ano dos ciclos medios teredes a posibilidade de ir de Erasmus 6 meses. ¿Eso es la fregona? Me voy, que no llego. ¡Oh! Non é isto xinal? Pois sí, así como vos lo digo. Así que xa sabedes, unha gran meta, unha gran formación. Todo é posible no IES Marco do Camballón.